Entre dúas terras. Bos días, boas tardes, boas noites a todos, porque non che que hora se publica isto. Isto Entre dúas terras, estou co emblemático, increíble, apoteósico, ten 10 megabytes de potencia, bomba atómica, Mackenzie Rodríguez. Por un Pasa, momento Mackenzie. pensei que non falabas comigo. Que tal, xente? Benvidos ao noso podcast un día máis. Ao final fomos capaces de superar o 10º programa. Dudábalo. Despois Bueno, das pullas anteriores, sí. Dilo polo drama, polo drama vivido o programa anterior. Bueno, pois nada, hoxe o plan vai ser que vamos a falar de versións. Mira, vou lanzar unha pregunta, Mackenzie, e a ver tamén a xente que opina. Bueno, neste caso súdame a opinión da xente, porque eu teño moi claro a miña e sei que a miña é a correcta. E punto. Hai unha cousa que é, bueno, porque en inglés chamanlle covers e nós tamén usamos a palabra cover, non? Para min, unha cover é copiar a canción, calcala. O sea, un grupo de covers, tío, que esperas é ver un grupo de covers dos Beatles. Tío, que esperas é ver uns fulanos vestidos como os Beatles tocando as cancións igual que a tocaban eles. Correcto? Discrepo. Me cago en la hostia. Me cago en la hostia. Vou explicarche por que vasme entender. Mackenzie, ti e máis eu temos ido a concertos de grupos tributo. Tributo. Pero é que esos son covers. Pero eu non fago covers del Kanka. Ou fago versións del Kanka. Pero é que eso onde vou eu. Bueno, pero entonces... Pero é que eu fago covers, pero non sona exactamente igual. Nin me visto como el Kanka. Claro, pero eso... Nin faltanme instrumentos. Por eso é a miña discrepancia. Ao final o que estamos discutindo é unha cuestión gramatical. Porque, a ver, hai dúas maneiras de facer isto. É unha cousa que é copiar a canción, facer unha... O que eu chamo unha cover. Claro, pero copiar non ten por que ser a xente que vai vestida igual e todo eso é o que me refería. Me cago en los. E a segunda opción é facer o que eu, bueno, en galego en castelán diría unha versión que entendo e espero que sea algo distinta a original. Outro día, non sei que podcast era, que falamos de Beyoncé, que a mí me decepcionou un pouco, que Beyoncé facía, bueno, neste último disco que sacou, como de temas country, folclóricos, tal, que fixo unha versión de Blackbird de Paul McCartney. Bueno, os Beatles, pero unha canción que fixo el, basicamente. E era, a guitarra era exactamente idéntica, o arreglo, o sea, era exactamente idéntico, quitando que ao final lle metían unhas cordas e tal. Entonces, bueno, sí, é unha versión, seguiría sendo unha versión, non unha cover exacta, pero bueno, tampouco é tan distinta. Entón, ti o que me estás dicindo é que, porque, a ver, eu podo facer unha cover, por exemplo, eu podo facer, mira, Os Heredeiros. Vai, che boa. Eso é unha cover. É idéntica a original. Sí, claro. Idéntica. É, mas esa é a intención. O único que cambia é a letra en galego, pero é idéntica. Entonces, creatividade, a parte da letra, cero. Porque é eso. Sí. Entonces, eles non son un grupo tributo, pero están facendo unha cover. Sí, vale. Aí é onde quería. Entonces, os grupos tributo fan covers e ademais imitan ao grupo. Sí, claro, efectivamente. Entonces, estamos de acordo? Vale, pero como dixeste, vestidos como os Beatles, todo. Sí, pero claro, pero ti si vas a ver un grupo tributo... A un tributo sí, pero ti dixes un grupo de covers. É o mismo. A ver, un grupo de... Bueno, por exemplo, vale, falamos no anterior programa de Collón de Lola, que fai covers do Xabarín Club. Claro, pero eles non intentan imitalos ni nada. No, sí que son covers exactas, pero casi teñen que a súa voz. No, pero claro, pero que aí é distinto. Vale, pero que aí é distinto. Xa caí na miña propia trampa. Claro, unha cousa é ser un grupo tributo só faz cancións dese grupo, pero se és un grupo de covers fas cancións o mellor, fas unha de Bon Jovi, e fas unha de Scorpions, e fas unha
de Rosario, eu que sei. Como nós fomos en algún momento un grupo de covers. Sí, correcto. Bueno, en algún momento no. Tuvemos, o Non sea, os dous, varios grupos de covers. no los dous facíamos exactamente o mismo e tuvemos 3 nombres distintos, 3 Sí. grupos de cor, me parece. Sí, sí. Bueno, o que pasa é que non tamén había o Piruco que tocaba batería e tal, cousas así, pero bueno, en fin, eso é outro tema. Vale, antes de empezar, perdón que xa dirán que nos vamos polas ramas, bueno, neste caso eu estou non vou dicir enfadado, pero estou algo desconcertado e molesto. Hai unha canción que eu estas últimas semanas, non, de feito, esta semana, non sei por qué, cada vez que estou vendo shorts en YouTube e tal, non sei por qué, todo o mundo a usa. E non o entendo, e me molesta esa canción. Igual ti non a escoitaches. Vou poñer solo, porque ao final é o que usan, os primeiros 10 segundos ou 15. A min me ten un punto de repelús e serei eu que son así de desgraciado. Entonces, bueno, vou te enseñar porque eu creo que ti non a escoitaches nunca. Pero, bueno, a ver, a ver que opinas. Porque xa te digo, está, porque ademais a vexo, non sei, que últimamente me salen moitos de motos e tal, e de shorts de motos e tal, e está todo o mundo con isto, e é que non me encaixa. E non entendo que gracia lle ven a canción. Xa vendo quen é, non me suena de nada, pero bueno. Vale. Pues está, non sei, está todo o mundo a tope aparentemente con isto. Vamos allá. ¿Estás listo? Preparado. Venga. I like the way you kiss me. I can tell you miss it. I can tell it is. Not trying to be romantic. I'll hit it from the back just so you don't get attached. I like the way you kiss me. I can tell you miss it. Vale, xa está. O sea, da igual. Despois é todo o mismo. Eso... Non o É conozco. que, claro... Tú non o coñeces. É que, claro, tío mellor igual parece un pouco irrelevante. E lo é, probablemente, pero... É que, hostia, é que cada vez... Claro, que cando escoitas unha canción seguido, raya. No, eu escoito Master of Puppets seguido e non me raya. Non, se escoitares Master of Puppets cada short que pos, a bixe de ir eu. Non estou de acordo. Mira, Hoxe vai ser un día de discrepancia. sabes a típica story de Instagram, ao mellor ti non fas así, pero bueno, que vas poñendo añades, por exemplo, eu cando subo algunha eu deste podcast, por exemplo, pos unha canción que en teoría gustache, estás añadíndolle un sticker, añadíndolle unha frase, añadindo tal, pois a min xa me raya eso. Estáme sonando a canción en bucle, porque claro, tipo, no momento no que pos a música ao subir a story xa, ao estar escribindo a story, vaiche sonando en bucle mentras estás añadindo cousas. Eu silencio. E moitas veces subo stories silenciadas porque fago eso. Ao mellor é o que só me pasa a min no mundo, non sei, pero... Eu creo que ademais é a canción que ten un rollo... Sí, home, a ver, esta canción xa Ten de un por sí rollo ten como- moita monotonía. Pero que, non sei... Xa... É que me dá rabia, coño. É que estou sonando como un troll. Bueno, da igual. Que está de puta madre. Que boa canción da hostia. Está genial. La siguiente tema. Vamos, bueno, pues entonces, o rollo. Teño aquí unha selección que seleccionei eu, que claro, hai 1000 millóns de exemplos, e de feito, ojalá a xente se anime e poña exemplos das súas versións, non covers. Ollo. Hoxe non vamos a falar de covers, estamos falando de cancións que son unha versión, entonces esperamos que haya cambios. Non é un calco. Por eso Sí. non ten gracia ninguna. Eso é como ser unha banda que vai tocar a bodas, é como ser unha orquesta, é como ser tal. Nada en contra desos colectivos, solo que é unha cousa bueno, que non implica creatividade ninguna, só implica unha cuestión técnica. Entonces vamos a empezar. A ver, a mí me dá que ti xa coñeces todas estas.
Eu vouche poñer... ti que... Unha pregunta, que crees que é mellor? Poñoche primeiro original, despois a versión? Ou ao revés? Eu creo que é primeiro original. Vale. Vale, Para pois, poñer en contexto é mellor o primeiro original. Pero bueno, pon como ti ves. Estou de acordo, sí, sí. Tes razón. Vale, pois entonces vou empezar por esta de Nine Inch Nails. Espera, unha pausa solo. Non lle des a play. Recordamos a toda a xente que nos este escoitando ou vendo en YouTube que seguramente, xa o dixo Carlos en anteriores programas, seguramente non poidamos poñer todo porque YouTube salta no seu copyright continuamente, nos salta o copyright. Hai xente bondadosa, artistas incluso top bondadosos que sí que deixan usar os seus temas, se non é para ganar cartos, que nós temos desmonetizados os vídeos. Entón a maioría da xente nos lo deixa usar, pero por exemplo Beyoncé ou a produtora non nos deixa. Entón ao mellor, se vos parece raro que haxa un corte ou así, é porque non se pode poñer. Pero en iVoox, que é unha aplicación de podcast que é gratuita e tedrá na Play Store, ou non sei como se chama en iPhone, pero tamén a tedes, é totalmente gratuita. Si que pon que compres non sei que ou que pagues non sei canto, non hai que facer nada deso, simplemente vas ter un anuncio a iniciar e vas nos poder escoitar todo o podcast íntegro con todos os temas, e así entenderedes todo o que estades escoitando e non haberá cachos raros. E bueno, estamos tamén traballando para que sale en Spotify, en Apple, en outras moitas plataformas, pero bueno, de momento está en YouTube en iVoox, vale? Vale. Así que non tolemos. Moi ben, Pero pues, bueno, sí, está guai que aclaras eso. Perdón polo Sí. a interrupción. Jamás en la vida che vou perdonar. Vale, pues eso, vamos con esta canción de Nine Inch Nails que se chama Heart Quiet. E a ver que vos parece. Hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. You could have it all. My empire of darts, I will let you down. I will make you. Vale, vou a parar aquí porque eu creo que este foi a parte relevante da canción e despois, claro, obviamente nós no podcast non podemos poñer toda esta cantidad de cancións xuntas, entón a xente si lle mola que eu recomendo vos que escoitedes todas estas cousas enteiras. Ahora vou poñer a versión desta canción de Johnny Cash. A Agarradevos original era isto. Este é É original. que vendo, eu son sincero, Este original. conozo o grupo, pero esta canción non a conocía. Se me dis que o que fai a cover é Johnny Cash, cuidado. Por eso dicía así era ao revés, pero bueno. É que, se non me equivoco, isto é o último que Johnny Cash grabou. E morreu... Bueno, de novo, non me quero equivocar, pero me sona que morreu semanas despois desto.
non vou spoilear nada, porque é imposible spoilear cunha canción nada, pero agarradvos o asiento, A Johnny Cash, así que vale. Bueno, claro, joder, pues mira, eu conocía esta. Sí, xa sei o que vas a dicir. De Logan, non? Hemos sido engañados. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end, and you could have it all. My empire of dirt, I will let you down. I will make you hurt. Vale, vou a parar aí. Xa, perfecto. Eu non a conocía. Logan é alguén de Walking Dead ou algo así, non? No, hombre, no. Logan é a peli A de de Lobezno. Wolverine, a última de Lobezno. Vale, sí, Logan sí que No trailer poñían esta canción. Claro, esta eu versión. non vin algunha de X-Men, pero non vin Lobezno, pero pensei que falabas porque creo que hai un Logan en The Walking Dead, da igual. Eu era para dicirche que non conozo esta canción de nada disso, conozo de ser de Johnny Cash. E sempre pensei que era de Johnny Cash. Entonces hemos sido engañados, por eso dicía. Me encanta Johnny Cash, tío. Claro, eu aí teño debilidade porque É increíble, tío. A mí me parece é increíble. máis que a edad que ten aquí xa, que xa non ten esa voz tan tal, pero ainda así, é espectacular. Pero aquí é que a min esta versión flípame porque, a ver, é que parece que está escrita para el. É como o que fixo Jimi Hendrix con All Along the Watchtower, que todo o mundo coñece a versión de Jimi Hendrix, que para min é unha das 5 mellores cancións da historia, pero é de Bob Dylan esa canción. Xa. Pero a xente coñece máis a de Jimi Hendrix porque é a hostia. Claro, foi a que Como tocamos fixo nós era a versión de Jimi Hendrix. All on the Watchtower. Que iso é increíble. E entonces esta, claro, a letra... Pero isto, claro, pues, obviamente un fan de Nine Inch Nails probablemente diga, non, a mellor tal. A ver, é que as dúas teñen como unha intención moi distinta. Claro. Incluso notas que na de Nine Inch Nails hai un acorde distinto. Hai unha nota aí, porque na de Johnny Cash é tum, pum, pam, tururán, tururán, como máis dramática, e na de Nine Inch Nails é como máis oscura. Hai un momento que hai un acorde que se nota que é como máis disonante, sabes? E tamén é todo así como máis turbio, como máis emo, non? Xa, é que mira, iba a te dicir que a canción sonaba emo xa cando oín antes. Pero o curioso de todo é iso, justamente porque esta temática, eu, para a xente que nos este escoitando, eu non sabía que íbamos tratar esa temática, o sea, eu non sei o que vai poñer Carlos. Mola porque eu en Heart de Johnny Cash escoitei un montón de veces, seima perfectamente, e eu non sabía, hasta que puxo a de Johnny Cash, non sabía que era a mesma canción, o sea, por eso mola esta idea que tiveches, é verdad? Pois xa ves que son moi distintos. Sí, Eso totalmente. é o que eu chamo unha versión. Bueno, si supera inglés seguramente me dará conta pola letra, pero claro. É que iso é hostia. Tamén a letra é increíble, porque a mí me parece, e isto é opinión miña, que na voz de Johnny Cash ten como 1000 veces máis sentido. Ti pensa que a súa muller, e de novo non me quero equivocar, a súa muller morreu antes, sóname que non moito antes, e despois morreu el, pero bueno, incluso no videoclip tamén fan alusións tal, e
Claro, porque é que a letra é que eso hai que darlle o mérito de Nine Inch Nails, Sí, que claro. fixo esa letra, pero a letra é brutal. A min parece brutal porque I hurt myself today, o sea, fíxenme daño hoxe para ver si era capaz de sentir. O sea, é que xa solo empezando con Xa. esa frase, eu xa me cago encima. Bueno, vamos a seguir pa que nos dé tempo. Vale, o siguiente ti sí que isto sí que xa o sabes e probablemente a maioría da xente que nos escoite, a ver, me imagino que a maioría. Pero aquí, eu creo que aquí isto vai ser máis polémico. A ver, incluso eu mismo teño dudas, pero eu vou poñer esta versión desta canción ultra famosa. A mí me parece que incluso mellor, mira, Isto non é vou subxetivo, esta non hai por que sentirse mal. sí, pero mira, vou poñer xa a versión, porque esta coñecémola todos. Se alguén non a coñece, que a poña porque é raro que nunca escoitara. O sea, é Nothing Else Matters, pero versionada por Apocalíptica. Nothing Else Matters é a balada de Metallica, que probablemente é a canción máis famosa deles, porque incluso é unha canción que hasta unha persona que non lle guste o metal lle encantaría, Sí, porque esta canción sí. xa foi versionada 1500 veces. E eu creo que esta de Apocalíptica... Uf, Bueno, hostia, es que vamos a poñela. Sí. Esta eu creo que non é moi larga, son 3 minutos, porque a de Metallica é larga e esta é cortiña. Non sei se vale a pena poñela inteira, Vamos allá. Esta é instrumental, Letra ao carallo. Apocalíptica é un grupo finlandés, se non me equivoco. e non é que esta canción sea instrumental, son todas as de Apocalíptica. Xa, bueno, pero Sí, nada, para a xente que non normalmente coñece o grupo. as versións, pois, oye, normalmente hai un cantante e tal, pero aquí non. Porque son solo chelos. É un grupo de chelos, os que non o coñecen. Parece como si hubiera un pelín de distorsión algúns chelos. Sí. Parece. Solo é casi clavado nota, nota a nota. No, é que é un solo de guitarra que a min aquí se ven arriba. O sea, máis que na... Cada vez vai máis sutil, tal, vou parar aquí, solo queda uns segundos, pero a ver, é que isto é difícil, porque ademais incluso a versión dos propios Metallica ca sinfónica tamén é increíble, pero
é que non sei, para min é que unha canción que é tan melódica que cos chelos é como que é perfecta, o sea, é que e o solo de guitarra que porque non sei, pues, o sea, Metallica tes a James Hetfield e tes a Kirk Hammett, ¿no? Kirk Hammett é o guitarra solista, o que fai o 95% dos solos. Pois ese solo é de James Hetfield, do que é o compositor, que é o cantante, guitarra rítmica e tal. E cos chelos é que o sea, é o apogeo da canción, non? É o culme a mí é que eu estou por decir que me gusta máis a versión da Apocalíptica. Ti móllate, que ti que Eu teño moi claro que me encanta moito máis a versión original. Xa. A ver, Pero a versión original ou ca sinfónica? no, a original. Sí, A ver, que a sinfónica tamén me mola, home, pero... Pero ti prefires a versión de estudio Sí. que a da sinfónica? Mira, Sí. a da Sinfónica ten un sacrilegio que a día de hoxe dame ganas de clavarlle unha estaca a James Hetfield. E Xa sei que vas a decir. que fai un solo eléctrico cunha guitarra española. Por favor, non me fagas iso. Non a guitarra española, é unha guitarra acústica. Non é unha guitarra acústica, revisa o vídeo. É unha guitarra acústica. Con distorsión, mira, creo que é española, pero da igual. No, Si é guitarra acústica, Unha guitarra... está sonando con distorsión como unha guitarra eléctrica. Non me poñas eso, porque si van de unplugged, tens que poñer un unplugged, non te poñas a facer un solo así. Pero eu creo que iso tamén foi a propósito. Claro que foi a da propósito. Da sorpresa. Eu o que creo, pois eu eso vexo moi guai. No, sí, home, eu metíame con eso, pero... É o único fallo que lle vexo é que el se emociona moito e ese primer bending neso verdad. está desafinado. Vale, pois aparte está eufórico. O resto está guai. E despois tamén o cambio un pouco, pero eso xa o leva anos tocando así en directo. Cambio con respecto ao álbum. Xa que eu entendo... É que eso xa recurrentemente o fan moitísimos artistas, porque claro, ti pensa que esa canción seguramente a toquen durante toda a súa vida en todos os conciertos. Sí, hai solos que non deberíamos modificar, sí, é verdad. Eso xa daría po tema de solos de guitarra. É mellor improvisar cada vez que algo novo ou tal. Eu creo que hai solos que se prestan e son tan emblemáticos que é, tío, telo que tocar así. Claro, eu creo que os solos sempre deberían ser como a... Ou polo menos, depois, en plan, cando hai un solo así que vai moi... Vale, aí sí que podes permitirte a licencia e tal, pero na parte máis melódica e tal, eu creo que os solos, seas quen seas, deberías tocalos fieles. A ver, pero bueno, eso xa é outro tema. eu non Non é outro tema porque estamos falando de covers, pero... A ver, eu non sempre. E incluso no mismo solo, eu creo que hai partes que son moi memorables, como, a ver, o mítico exemplo máis tal, o de coño, se esta creo que sei tocar eu. O de Starway to Heaven, o de... Eso hai que tocalo. Sí, claro. Despois o que é o que ven despois, o de despois tamén. O que sí, Non bueno, todo, pero os seguintes compases Pero- tamén. Despois sí que... Pero que veña despois tampouco é tan Xa, tan entendo. importante, sabes? Ou o de ZZ Top, o de Lagrange, o de sabes? Acústico, como é? Sí, porque tes o de Sí, pero despois Sí, creo que fan eso. Sí. Eso é como super mítico, na miña opinión. E despois esbardallo que queiras. Claro, ti pensa en Switch Island Mine, por exemplo, como cambia eso solo. Switch alemán non podes. É que, Switch no, Alemán hai, ten que ser- hai temas ten que ser teñen que ser idéntico. idénticos. E fanos Ese sí. idénticos, fanos Ese sí. idénticos. Ese sí, Eso. ese sí. Bueno, pero eso, volvendo ao tema para non desviarnos, sí que eu prefiero, pero eu sei que é subxectivo, pero bueno, apareceme lógico tamén, eu prefiero a versión original. Non é, mira, Metallica a mí gusta moito, Uh -huh. de tanto ir a parte sendo balada e tal, non é unha das miñas cancións favoritas, pero si teño que escoller, eu non dubido nada en que é a versión de estudio prefiero. A parte, aí teño que poñer tamén unha cousa en concreto, que é a mí os grupos instrumentales sei que Apocalíptica son uns máquinas que ademais teñen nun solo cover, teñen un montón de covers de míticas cancións. A mí os grupos instrumentales
chámame Tírenche pa pouco. atrás, non? Sí. Vale, vale. Bueno, a ver, hai xente para todo. Isto de broma. A ver, bueno, vamos ao siguiente. Xa estás vendo na pantalla aí que teño a I Shot the Sheriff de Bob Marley. Entón, pois nada, vamos a escoitar un cachiño que eu creo que, a ver, eu creo que todo o mundo escoitou esta algunha vez, pero bueno. I shot the sheriff, but I didn't shoot no deputy. Oh no, oh. I shot the sheriff, but I didn't shoot no Mola que esta canción é como todo reggae, é como moi happy, como moi feliz. Pero en realidad a letra é bastante... O sea, a letra é terrible. O sea, o sheriff e tal... o sea, é bastante dramática. Xa. Ensalle moito a Bob Marley. O sea, a música como feliz e tal, pero a letra está falando de un tema social e cultural bastante heavy, ¿sabes? Mítico lick, ¿eh? I shot the sheriff, but I swear it wasn't something. Bueno, eso. E ahora, creo que xa sabes cal vai... A ver se adivinas cal vou puñer. A de Eric Clapton. Obviamente, sí. Obviamente, ese era fácil. Bueno, dixestes ti, eu creo que todo o mundo conoce. A ver, eu sei que vai poñer a de Eric Clapton, e poño en contexto porque nós tocámola nun dos múltiples grupos que falamos antes que tiñamos de covers. Eu non conocía esta canción cando empezamos a tocar, eu non a conocía de nada, nin de Eric Clapton, nin de Bob Marley. Non me sonaba de nada. Justamente, Pues, pero non me sonaba de Bob nada. Marley, dos grandes éxitos, eh? Xa, xa. Bueno, Non son, non é que non sea moi fan, Gústame Bob Marley, pero nunca fun de escoitar a Bob Marley tampouco. xa, claro, no. Bueno, esta versión de Eric Clapton, puxe unha versión de directo. A ver se si non la tumban. A ver. Eu non entendo a xente que di que Eric Clapton é malo. O sea, é que esa xente fuma crack. A ver, O sea, xente ignorante, porque é que non, eso non é subjetivo. escoita, no, é que eso, no, sí, eso... No, a ver, refírame que non a podes xente pode objetivamente opinar tal, pero todo o mundo eso ten que non é dicir que é bo. yo. Pode gustar máis ou É que menos ou non o digo gustarche. porque unha vez estaba na tenda de Santiago de guitarras, a tenda de Richard, Estudio 54, e ali sempre teñen concertos na tele, todo o rollo, e estaba o Eric Clapton, e hai un tipo que di, que se estaba mirando e tal, e di, joder, mira que es malo Eric Clapton. E non o decía de coña. Xa, pero E todos nos quedamos en plan, pero vamos a ver, alma de cántaro, pero a influencia que este fulano tuvo, é que eu creo que a xente, bueno, xa sei que estamos desviando un pouco do tema, pero non sei se xa isto comentamos algunha vez. Pero é que hai unha cousa que é a complejidade técnica ou a velocidade incluso que tes ao tocar e outra cousa é a musicalidade de outras historias. Eu creo que hai xente a día de hoxe que di, pues claro, se non tocas a toda hostia e cun nivel técnico increíble de tal, pues eres un mal guitarrista, es unha tope. sí. Trying to track me down. Say they want to bring me in guilty for the killing of a deputy, for the life of a deputy. I say, Ostras, está aí, non sei como se chama. Tom Wood, o de Rolling Stone. Sí, o pero Rolling. claro, non sei. did not shoot no deputy. I shot the sheriff, but I did not shoot no deputy. Sheriff John Brown always Vale, vámonos parar aí. A min mólame moito as dúas, pero eu teria que decir que esta sí que se parece máis a unha cover. Sí. Aquí hai menos
De feito, hasta o que falábamos sí. antes... Eso Bueno, é que está... eso é tan memorable que é difícil, pero Sí, ao mellor se quitalo. podía haber tocado de outra maneira, Ou con non sei. outro instrumento, bueno, non sei. Pero bueno, a ver, bien. Bueno, eso, que se non se nos ven o tempo enriba, Sí, pero vou bueno, xa... aquí teño que decir que sí que me gusta máis a cover que a outra, ajustando máis dúas, Gustache máis A de Eric Clapton, sí. a de Eric Clapton que a de Bob Marley. Sí, ajustándome tamén a de Bob Marley, Sí, a ver, eu, claro, pono aquí porque eu tiro por Eric Clapton, pero, bueno, aquí é verdad que Difícil. teño moitas dudas, se che digo a verdad. Non creo que a mellore, creo é outra maneira. A ver, é que ao final Eric Clapton está facendo un ritmo reggae igual. Sí, Home, mete os seus solillos así como de blueseros e tal, pero sigue sendo o mismo estilo, casi, sabes? Non hai tal. Bueno, a ver, a seguinte tamén ti a coñeces. A min, para min teño claro que esta o que é a versión do grupo que vou poñer a continuación mellora. Isto é Live and Let Die, que non é dos Beatles, isto é Paul McCartney e tamén Linda McCartney, creo que compuxeron os dous. E é Live and Let Die, que, se non me equivoco, foi canción de unha peli de James Bond, do mesmo título. When you were young and your heart was an open book, you used to say, live and let live. But if this ever-changing world in which we live in makes you give in and cry, say live and let die. Live and let die. Live and let die. Live and let a versión que vamos escutar despois é unha cover tamén. Bueno, pero Hasta ahora si sí. É que eu non se a conocía a cosa- versión de Paul McCartney, pero... non o coñecía, pero se a considera... No, pero vamos a escoitar. Sí, sí. Bueno, Sí, no, sigue, vamos sí, a- perdón por la interrupción, sigue, sí. Vamos a escoitalo outra vez, porque si consideramos que é unha cover, a min, na miña opinión, no, Sí, sí. o mellor é que é máis nos detalles, pero vamos a escoitar agora a versión que ten Guns N' Roses desto, que é que eu xuraría que isto pasa como ca de Jimi Hendrix, que hai xente que coñece esta canción por Guns N' Roses. Eu. E no... Pues buenos días. Sabía que era unha cover de Paul McCartney, pero nunca a escoitara. Esta é a primeira vez que escoitaches de Paul McCartney? Sí. Pues... Por eso te decía que é igual. Bueno, é igual, Bueno, hombre, pero a ver. esta, claro, é igual, Melódicamente. claro. Pero é que é unha canción moi boa, pero aquí sona mellor. Sí, claro que sí. Sona mellor como interpretación, na miña opinión. E despois, sobre todo, a parte... Déxame poñela, Sí, sí. falamos. Esta parte, sobre todo, eu creo que mellora moitísimo. Sí, claro. É que con Guns N' Roses é como que sona moito máis épica. É distinto, hai como uns efectos, hai unhas movidas, o guitarreo esto, é que ti, claro, hai que escoitar porque en realidad a canción ten moitas partes. Sí. Entonces isto non pode follar tanto aquí, pero é cover, pero é unha cover tan mellorada, sabes? Non é, porque non, esa parte, a de Paul McCartney, tin, Claro, sí. é como unha especie de teclado, un piano, unhas cousas tal, e aquí é que a guitarra, na miña opinión, mellora moitísimo, é máis A miña épica. tamén.
sona máis tal, entonces por eso poñía exemplo esta. Bueno, ahora teño a ver, en realidad hai varias, a ver se a xente se anima e pon as súas tal. Esta, xa como xa nos vamos de tempo non a vou poñer porque tamén é moi famosa, e vouche preguntar. Ademais, esta me parece curioso, porque esta é o mismo artista versionando a súa canción de dúas maneiras. Pa min é a brillantez desto que estamos falando. E volvo a Eric Clapton. Leila, versión a versión do disco o Unplugged. Porque para facer eso, ti cal é mellor? Para min, sin lugar a dudas, subjetivamente, a miña opinión, é a do Unplugged. É que é difícil, porque é que é increíble. Que, ademais, a mí me parece que é unha dificultad extra ti versionar a túa canción. Porque ti cando faz unha canción, se supón que é perfecta para ti, non? E el fai unha versión que é totalmente distinta. É dicir, a canción, a esencia, a alma da canción está aí e é totalmente distinta. É que a mí me parece ese o mellor exemplo de o que é facer unha versión. Claro, mas neste caso que pasa dunha canción movida a unha balada, claro, eso, bueno, que conste, non é o único que o fixo, conoso máis casos, pero sí que no caso desta canción en concreto é bestial. É que, a ver, xa é unha canción. Se eu tuvera no meu top 5 de cancións, porque, recordemos, o noso primeiro podcast era o top 5 emocional, que eso é distinto. Pero se tuvera que elegir... Que eso mellor podíamos facer un pouco. Sí, no, que gran idea. E a parte que ten éxito, a xente tamén nos poñería o seu top 5. Eu a de Laila, desde logo, se só puidera elegir 5 cancións para escoitar todo o resto da miña vida, Laila sería unha delas, sin duda. All Along the Watchtower de Jimi Hendrix, que temos falamos dela tamén. Bueno, pois isto foi a vaina. Agora queda a última pregunta destas que che puxen. Para ti, cal é pois a mellor versión? Cal é a... O sea, recopilamos, temos a de Johnny Cash, de Heart, temos a de Eric Clapton, de Bob Marley, temos a de Live and Let Die, de Guns N' Roses, e tiñamos a de Apocalíptica, de Nothing Else Matters. Vale, pero aquí o que teño que opinar é cal mellora máis, non cal me gusta a min máis, sino cal mellora máis a súa versión original, non? Sí, correcto. Vale, pois a verdade é que pasmo difícil, encantoume este programa, a verdad, non esperaba que molara tanto. E quédome ca primeira de todas. Vale que, a ver, ao mellor por non conocer a canción original, pero bueno, eu creo que mellora moitísimo. Creo que mellora moitísimo. A parte que é o que diste, cambia totalmente o tema. Sigue sendo unha canción lenta, pero casi melódicamente é distinto. A min gustame moito máis o de Johnny Cash. Incluso se tuvera que reunir en plan de que me gusta máis de todo o que escoitamos, pois igual sería das miñas favoritas. Pero bueno, eso, mellorar con respecto ao original, sin duda, a de Nine Inch Nails. É que para mí tamén, totalmente de acordo. A de Johnny Cash é brutal, aquí non a puxemos enteira. Eu recomendo ferventemente a xente que non a escoitou que escoite enteira. É unha pasada, esa canción, a pasada de versión. Eso, para min, sin duda, para min é, non sei, apoteósica. A ver se nos deixades nos comentarios o que opinades destas e se vos ocurren outras versións aí geniales, pois sí, porque, estupendo. Claro, é que se vos mola incluso podemos facelo ao revés, que poñerlle a Carlos algún exemplo ou así, porque ao final con esta cousa viñeron á cabeza mil movidas. Sí, que isto, a ver, sí que hai moitos exemplos. Bueno, entonces vámoslo deixar aquí, non creo que hasta, non sei se nos pasamos dos 45 minutos. Estamos a 1 minuto. Sí, perfecto, pois nada, nombre do podcast. Non se me ocurre nada. A ver, isto vai de versións. Claro, algo que mellorar. É que hai algunha frase sobre eso así de... Viva Johnny. Qual que? Sí. JL.
No. No, pero Joder, algo, joder, que hai unha, eu creo que hai unha frase sobre, non sobre as versións, sino sobre mellorar. Arranxar. Sí, pero bueno, non sei. Mellorando o original. No, por poñer Vale. algo, pero bueno, pensativo. Sí. Hombre, o que pasa é que mellorando... Podemos buscar algo que sea clickbait. Sí. Pero eu cando suxiro cousas clickbait ti me dis, non... Porque sonan a falta de respeto. Pero poñemos, por exemplo, son mellor que ti. Ei! Eso gustame, sí. Son mellor que ti. Pois veña, son mellor que Venga. ti. Pois nada, Va. podcast, isto foi o podcast número 11, verdad? Podcast número 11 son mellor que a ti, Mackenzie Rodríguez, Carlos Cernadas, somos os teus acompañantes nesta xornada de música, e por supuesto a nosa mascota Kenzie. Iba a decir Kenzie Rodríguez. Kenzie, o maravilloso can. Kenzie. Está, pasa de min, aí está. Este sería o momento de soltar un pequeno tousido, un pequeno ladrido. No, que va. Pero Aí no. está, movo rabo, que é o Para suficiente. os que, eso, Aí para está, os que ves? estedes mirando, É estamos un no adiós. É un adiós. É que ese can é máis majo. Bueno, pois nada, moitas gracias por escoitarnos e non vos olvides de comentar. Vémonos no próximo podcast. Chauiño, xente. Chao, chao.